poderán descubrir todos os encantos da Ribeira Sacra a través O Festival do Viño da Ribeira Sacra quere ser unha singular e aglutinadora mostra do viño das 5 subzonas desta denominación e de todo o seu universo. O Centro do Viño de Monforte acolleu esta mañá a presentación da que xa é a segunda edición deste evento, que terá como escenario a localidade de Monforte do 6 ao 8 de xullo. O Consello Regulador da Denominación de Orixe mailo Concello de Monforte únense para levar adiante unha cita co turismo, coas artes, coa música, coa artesanía e coa gastronomía, arredor das 24 adegas que tamén estarán presentes no Paseo do Malecón. Vencellar o viño a toda a sociedade, o viño como un disfrute en tranquilidade, un disfrute en familia, un disfrute para tomarse unha copa de viño con esa tranquilidade, con esa pausa que dá estar sin ese ruido, digamos, de feira e degustando ao mesmo tempo pois, os produtos da terra. Mostra colectiva que quere ser unha oportunidade lúdica e cultural con actividades para todos os públicos e actuacións como as de Naila Xami, a Banda da Loba ou Davide Salvado, obradoiros de contacontos con Anxo Moure ou alfarería tradicional como a de Gundibós, rutas polas adegas e rutas de sendeirismo para somerxerse na Ribeira Sacra do Miño e do Sil, co centro da actividade na cidade do Cabe, todo isto nun contexto aberto, de paz e de tranquilidade que emula a propia desta terra. Con isto tamén se pretende que todos participen, é dicir, os empresarios, a xente da hostelería, que todos se sintan partícipes dun evento no que todos vamos en conxunto. A Ribeira Sacra, o viño é ese engarzador de outras actividades, pero na Ribeira Sacra somos todos un conxunto. Un festival en torno ao viño e para promocionalo ante os visitantes e tamén de cara aos propios dunha Ribeira Sacra ampla, con recursos infindos por descubrir. Monforte era o único concello pouco de maior tamaño da zona sur que non tiña ningún evento relacionado co mundo do viño. Por lo tanto, que queríamos contribuir á súa promoción. E sobre todo porque aquí estaba o Consello Regulador tamén, ten a ubicación nunha casa que é do Concello. De feito, isto foi un antigo Concello. Por tanto, creo que aquí faltaba algo. Nós o que lle queremos é dar continuidade, que isto non sexa un ano, 2 nin 3, sino que se asentalo de cara ao futuro e, como decía na miña intervención, cando nin eu sea alcalde, nin el presidente do Consello Regulador, quenes estén, continúen celebrando estas festas do viño un pouco de conxunto. Non se trata dunha feira de Monforte, non. Se trata de xuntar aquí a todas as subzonas e todos xuntos facer un festival para vender e promocionar o noso viño fora de Galicia. Todo eso conxuntamente, viño, gastronomía, paisaxe, turismo, un camiño de inverno, ver se ese por motivo religioso ou de outro tipo, pois ao final conforman un paquete que nos pode facer a todos, o conxunto da Ribeira Sacra, non só o Monforte, porque ailladamente somos moi pequeniños. Eu creo que temos que traballar en conxunto, pois nos pode facer un destino turístico atractivo. Propostas de balde e outras pras que compre reservar con asequibles prezos a través do teléfono 722 764 346 ou no correo electrónico festivalribeirasacra@gmail.com. Entre elas, os paseos en barca que inclúe o roteiro de Río e Piedra. É un placer que volvan outra vez a facer un percorrido en barca e disfrutar desde o río deses viñedos e desas adegas e desa paisaxe. Un lugar de origen onde se fan eses viños que é o punto clave de todo, é a historia, non? A min pareceme que é o máis importante conocer a historia da DO desde o punto de origen, desde onde fan estes viños, dos pequenos viticultores. Eso me parece que é a esencia da Ribeira e dos viñedos e do viño e de todas estes festivales, que a historia está no Sil e no Miño. Como mellor aperitivo pro festival, a cata dos viños que estarán presentes a 1 de xuño no Paseo Monfortino do Malecón. Como denominación de orixe necesitaba un espacio para que todos en conxunto puderan presentar o que lle apeteza, pero sobre todo esa idea de conxunto de toda a Ribeira Sacra. Unha gran festa para celebrar así mostrar os viños anualmente, non? Que sea a gran festa da Ribeira Sacra, non? O gran festival da Ribeira Sacra.